Que tal, lobeiristas? Son Fran e hoxe vou vos contar unha historia de romanos. Roma, ano 268, século III. Flavius Julius Valens era un de tantos soldados romanos que se pasaran ao cristianismo alá polo século III, durante o mandato de Claudio II. Había un ano medio que lle tiña botado o ollo a Aurelia, unha rapaza de Galaecia que coñecera preto do circo máximo en Roma. Pois a mediados do mes de febreiro do ano anterior, antes de rematar a festividade da Lupercalia, na que andivo atrás de toda canta rapaza se lle cruzaba diante para zouparlles coas tiras de pel de cabra tinguidas de sangue, retirou o nome da rapaza da furna onde elas foran introducindo durante todo o día. E foi amor a primeira vista, un frechazo, que diríamos hoxe. De feito, eles querían casar, mais o emperador, Claudio II Gótico, prohibira explícitamente aos soldados, xa que, según el, os solteiros loitaban con menos preocupacións que os casados. Aínda que un amigo dixéralle dun cura que andaba a casar ás agachadas aos soldados que llo pedían. E así foi, como pasado o solsticio de inverno, Flavius e Aurelia decidiron visitar ao curiña, que diría a nosa Inolita. O cura casounos, mais pouco máis tarde foi descoberto polo emperador, mandado prender e, debido á presión dos conselleiros deste, condeado a morte por golpeo, lapidación e decapitación. Ao parecer, tal día como o pasado 14 de febreiro do ano 269. Valentín, como o coñecemos hoxe, foi canonizado santo e mártir aló pola baixa Idade Media, por unha serie de lendas que sobre el se contaban, e a súa festividade fíxose coincidir coa celebración da Lupercalia, festividade pagana da fertilidade do deus romano Faunus. Cal será a verdade de todo isto? Coñecerémola algún día? Polo de pronto, a festividade na súa honra leva borrada do calendario eclesiástico dende o 1969. Con cal versión te quedas ti? Celebra San Valentín? Agardo che gustase e se foi así, premas o gústame, te suscribas, premas todo o que se poida premer e compartas. Vémonos noutra e apertas.